Son Fernando Patricio Cortizo. Quixera amosar o meu apoio incondicional á plataforma Queremos Galego, Bergantiños a Costa da Morte, pola gran labor que están a facer e desenvolver a prol da nosa lingua nai, que é o galego, un dos tesouros patrimoniais que temos como pobo, e animarmos a todos pois a participar na vindeira Mani, que terá lugar o 17 de maio en Compostela, o Día das Nosas Letras, o Día das Letras Galegas, para reivindicar o emprego tanto na fala como na escrita do noso idioma, do galego, que é un sinal identitario propio, porque é algo noso que temos que preservar, que cuidar e loitar para que non esmoreza, porque debemos o demais aos nosos devanceiros. A nosa terra e a nosa inmensa cultura que temos espallada polo mundo inteiro. Vinde a Compostela este 17 de maio, fagamos desta xornada unha xornada histórica a prol do galego, o sangue da nosa patria. Animádevos, unha aperta. Saúde.